non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señada de me espanta, non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señada de me espanta, non hai canto tan fermoso, fino como un asubío. Hola, chámome Lolita e son a presidenta deste grupo de mulleres que se chama Madia Leva, que comenzou no 2010 a raíz dunha xuntanza de 3 amigas, pois que unha sabía tocar a pandereta, as outras 2 querían aprender, e a base de romperlle un pouco a cabeza a que sabía tocar a pandereta, pois tamén foron aprendendo e foron buscando xente para mestra, para que lle enseñaran, e xente para ampliar o grupo, e mestra de canto para facelo ben, e bueno, pois hasta ahora, hasta a fecha, fomos lle dando aí constantemente unha vez a semana de ensaio neste local. Bo, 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 non vou, non vou, non vou, non vou, ao muiño xa, de noite eu non vou, non vou, non vou, non vou, ao muiño xa, de noite eu non vou, ao muiño xa, de noite eu non vou, non vou, non vou, non vou, ao muiño xa, de noite eu non vou. Bueno, eu son Pili e son a secretaria do grupo de Madia Leva, e o segredo para que levemos tantos anos xuntas e facendo disfrutar a xente é que nós tamén disfrutamos moito cando actuamos, cando o público, e tamén cando ensaiamos. E iso eu creo que se transmite tamén, non, a xente, este bo rollo que hai entre nós e que o pasamos ben, e creo que ese é o segredo. A sombra do millo verde, ai, a sombra do millo verde, ai, namorei unha casa lá. Bueno, eu son Mónica, formo parte das voces de Madia Leva, e bueno, eu namoreime de Madia Leva unha vez en Cambados, cando as escoitei, e dixen, quero formar parte deste grupo. E, bueno, aceptáronme e estou feliz. Entonces, bueno, pois nada, con elas canto, con elas acompaño co acordeón, eu creo que realmente, pois referente, non, disfrutamos cantando as nosas letras, as letras dos nosos poetas, as letras tradicionais, e é realmente co que disfrutamos, que esa é a palabra. Un mes antes de nacer, niña naia, naia madeira, o de queixo que levara o que sobera. Ola, eu son Merche, son a profe de canto do grupo Madia Leva. Referente a si somos as gardesas da tradición do canto femenino, pois penso que sí. É unha cousa que se foi transmitindo de nais a fillas durante moitos anos que non queremos perder. Fixadevos que sempre se dice que o sexo forte son os homes. Cando fai tantísimos anos as mulleres traballaban na leira, labraban, iban lavar o río, atendían a 3 ou 4 críos e cociñaban e sacaban a familia e a vida adiante, e todo eso cantando. Así que fixadevos vos se nos deixaron un legado tan importante que hai que seguir transmitindo de nais a fillas e seguir loitando por el. Ven, queridinho, ven, que che quero dar todo o meu cariño. Ven, queridinho, ven,
que che quero dar todo o meu amor. Ven, queridinho, ven, que che quero dar todo o meu amor. Eu son Paula, son a mestra de percusión e son a compoñente máis xoven de María Leva. Teño aquí o noso primer proxecto, Dulce é unha, e estamos moi ilusionadas porque estamos a punto de meternos de cabeza no segundo proxecto que se vai a chamar María Leva por fora e por dentro, e vai estar cheo de composicións propias e de sorpresas que vos van a encantar, así que esperamos que vos guste moitísimo. Ola, eu son Maite, son a compoñente das María Leva, esta gran familia, e para nós é toda unha honra e un gran orgullo recibir este premio. Levamos 15 anos facendo música tradicional, afondando na polifonía. Tamén temos composicións propias e, pois, como bo galego, temos nas nosas cancións moita picaresca. Que me asombra, que me asombra.